Tras realizar un estudo sobre as áreas de maior demanda de emprego no Barbanza, o Concello de Boiro habilitou novos módulos no Centro de Formación de Espiñeira. As instalacións contan agora cunha enfermería e unha área que reproduce un domicilio para impartir cursos relacionados coa asistencia sociosanitaria. Formar que é unha vivienda, non, con todas as súas electrodomésticos e todas as súas dependencias ben dotada para que podan aprender os rapaces esa asistencia nos domicilios ás persoas dependentes que o necesitan. Por outro lado, o que é unha rama de enfermería, non? Donde vamos a dar a formación sociosanitaria. A formación sanitaria dotado de todas as camillas pertinentes, aquí hai preto de 10 camillas, con muñecos que representan o que é o básico, o imprescindible para formar a xente anatómicamente na anatomía do corpo, como levantalos, como articulalos, como movelos. Unha vez rematadas as obras, estes novos equipamentos están en proceso de homologación. O Concello xa ten solicitados varios cursos e obradoiros, non só en materia de asistencia, senón tamén na rama da hostalería, posto que tamén se teñen acometido melloras na cafetería. Outra terceira inversión que se fixo é en dotar a cafetería de todos os electrodomésticos e todos os elementos imprescindibles para facer o que é dar os cursos de camareiro e de bar, porque a cafetería non estaba dotada. Ben sabedes que collemos un edificio polo que se pagaron 2 millóns de euros, que realmente non os valeron, e o único que nos deixaron con 2 millóns de euros é unha xaula mal feita e mal dotada. Por lo tanto, ahora en estes momentos hemos acabado, resumindo, dotado o viveiro de empresas con casi 300.000 euros, hemos feito inversións para adaptar a cociña a todas as necesidades en case 60.000 euros, hemos destinado aquí agora 80.000 euros a atención de cursos sociosanitarios e tamén para a cafetería e o bar, e por momento estamos dotando o que non estaba dotado. Estes investimentos súmanse aos realizados con anterioridade polo Executivo neste centro, que permitiron desenvolver xa varios cursos de xardinería e cociña.